O viveiro de empresas da Deputación de Pontevedra no polígono de Barro está en marcha dende o ano 2016. Dende aquela foron moitos os proxectos que atoparon aquí o lugar para nacer e medrar. Hoxe o goberno provincial aprobou a cesión de oficinas e naves a novos emprendedores. Hoy se han concedido cuatro oficinas más, cuatro naves más y en Lalín una oficina más. Y además se han prorrogado la cesión de usos de dos oficinas que ya estaban trabajando en este polígono y de tres naves. Un xeito, explican dende a Deputación, de acompañar aos emprendedores no momento máis difícil, cando bota a andar o seu proxecto. Este proyecto de viveros y de polígono, bueno, pues es una apuesta importante de la Diputación de Pontevedra porque hay que dar apoyo a nuevos empresarios, a nuevos emprendedores y consideramos que como administración pública está en nuestra mano hacerlo y debemos hacerlo. E ademais no viveiro de empresas se lles ofrece acompañamento ao longo dese camiño. Lo que se pretende siempre es acompañar como decía, a los nuevos empresarios, jóvenes empresarios o gente que tenga una iniciativa después de cierto tiempo, ayudarles en ese proceso inicial que siempre financieramente es más complicado, se puede encontrar con más trabas administrativas, darles bueno, pues un seguimiento personalizado. Coas novas cesións aprobadas hoxe neste viveiro de empresas de Barro, a ocupación de naves como esta sitúase no 100%, coas 16 con actividade e ademais con lista de agarda. En canto ás oficinas, aquí hai 24 e a ocupación queda polo de agora no 70%.